Ola, eu chamo Andrés e vou a presentar o meu traballo do Sistema Solar. Vou empezar falando do universo. O universo está formado por corpos celestes. O universo apareceu fai moitos millóns de anos por unha explosión chamada Big Bang. Un dos corpos celestes son as galaxias. As galaxias son agrupacións de estrelas, planetas, pó, gases, partículas unidas entre sí pola forza gravitatoria. A nosa galaxia chamase a Vía Láctea, que ten forma de espiral, e dentro dele encontrase o Sistema Solar, que é o planetario onde se atopa a Terra. Está formado por o Sol, que é a estrela principal que emite luz e calor, os planetas, Mercurio, Venus, Terra, Marte, Xúpiter, Saturno, Urano e Neptuno, que son corpos esféricos en luz propia que xiran alrededor do Sol. Alrededor do Sol, que depende da cercanía ao Sol, diferencias en dous tipos: os planetas de interior e de exterior. Os de interior son Mercurio, Venus, Terra e Marte, e os que están fora do aro de asteroides, e son as pedras que vedes, son Xúpiter, Saturno, Urano e Neptuno. Os cometas son astros que xiran alrededor do Sol. Os satélites xiran alrededor dun planeta e non teñen luz propia e son corpos celestes, como o noso caso, que o noso satélite é a Lúa. O noso planeta Terra ten tres características: que é rochoso, que ten agua en estado líquido, é moi importante, e ten forma esférica. Na Terra hai 4 capas, que son a biosfera, que é a capa onde se atopan todos os seres vivos; a xeosfera é a capa sólida de rochas que forma a superficie e o interior da Terra; a atmosfera, que é a capa de aire que rodea a Terra, é a máis lexana; e a hidrosfera, que é a capa que está formada por toda a auga do planeta. O noso planeta Terra fai 2 movimentos: o de rotación, que é o que xira alrededor dela misma, que tarda 24 horas, que dá lugar ao día e á noite; e o de traslación, que é o que estades vendo con a axuda dun motor que está por debaixo, que é o que xira alrededor do Sol, que tarda 365 días, 6 horas e 9 minutos. Hai 2 líneas imaginarias, que son o Ecuador, que é a liña que divide a Terra en hemisferio norte e hemisferio sur, o eixe terrestre, que é a liña que entra polo polo sur e sale polo polo norte. Ora vou a dicir os materiais que empreguei. O que ves por encima xa o vedes, entón vou a dicir que está por debaixo: un motor que axuda a xirar aos planetas, con unha pila de 9 voltios e unhas pinzas, pois fai que o motor xire, con luces que están aquí, pois son a atmósfera.
A atmósfera non, As luces. as luces. E hasta aquí o controllo do sistema solar.